A aparición da toxina amnésica o pasado día 19 facía saltar todas as alarmas. Sen embargo, o peche cautelar da actividade tan só se prolongou durante semana e media. A xente estamos moi alegres, non tanto da pé como da flote, porque, bueno, reanudas outra vez a actividade, é o que queremos nós. Que hai moitas familias que é o único ingreso que teñen, e, bueno, mellor que durara pouco, mellor que non veña a diarreica, non? Más para diante. Pero, bueno, estamos contentos, e, bueno, a ver se van seguindo os mismos precios e que non veña máis. Os mariscadores noieses retomaron a actividade comprobando que as súas concesións se manteñen prácticamente igual que antes da parada. O berberecho casi todo o mundo colle os topes, a japónica, se están no sitio da japónica tamén o collen, ou se están no sitio da babosa, hai quen vai á babosa e non á japónica, porque non dan máis tempo. Pero, bueno, faixe un xornal bo, están collendo os topes de berberecho, quen vai á japónica tamén o colle, porque hai unha zona aí no Cuncheiro que hai bastante japónica, e a meixa babosa costa máis, pero, bueno, hai quen colle uns kilos tamén de babosa. O berberecho sigue sendo escaso nesta campaña, pero, ben, hai berberecho grande e por agora ainda estamos collendo os topes. Mais ou menos como estaban, o que pasa que había máis marea, e había nordeste, e había máis dificultad para traballar, pero, bueno, máis ou menos o que había. Non hai ninguna sorpresa. Pouca cousa, pero berbese. O que hai. Os profesionais agardan que os prezos se manteñan ao longo das próximas xornadas en valores similares aos que acadaban antes do peche. E máis mesmo poden subir as cotizacións dada a alta demanda. Vai bastante ben, a campaña está sendo bastante boa, a ver se acompañan os prezos. A ver se mantén agora despois deste peche, a ver se mantén o precio como antes. E ademais había bastante berberecho de segunda con un prezo bastante xeitoso para a cantidad que se collía, así que esperamos que siga así.